Vamos a continuar, por lo tanto, con la ponencia del estudio de lugares de interés geológico en la reserva de la biosfera transfronteriza del Jerez-Jurés. Va a intervenir doña Maruxa Pérez, directora técnica de la empresa Estrategia y Gestión Ambiental. Buenas. Boas tardes. Supoño que me estades a escoitar e que tedes diante estamos a presentación. Estamos vendo, sí, está todo perfecto. Vale, sí. Vale, perfecto. Bueno, nada, vou intentar tamén ser breve, pero contarvos así un pouquiño detalladamente como se fixo este traballo e os resultados que obtivemos del. Entonces, bueno, en primeiro lugar, pois igual que o que acaba de expoñer Mariano Cebrián de dos Ríos, o traballo tense feito solamente na parte galega da reserva da biosfera. Que, como todos sabedes, tamén coincide en parte, a superficie coincide con outras figuras dos espacios protexidos da rede galega, que serían da zona de especial conservación da Baixa Lima, da zona de especial protección de aves e do Parque Natural. Os obxectivos que se trazaron para este traballo foron tres, fundamentalmente: realizar o inventario de lugares de interese xeolóxico e do patrimonio mineiro, identificar oportunidades de conexión con outros aspectos socioculturais do territorio para promover sinerxias, comentar respecto a isto que isto é un plantexamento xeral tanto do Instituto Xeomineiro de España como da UNESCO en canto a tema do patrimonio xeolóxico e dos parques xeolóxicos e demais, conectar distintos aspectos, non só o do patrimonio xeolóxico, e propor tamén accións de interese no ámbito turístico. O importe do contrato pois foi o que tedes aí diante, e bueno, con este importe o que se fixo pois pasounos tamén un pouco mesmo a limitación temporal de 6 meses para cando se fan traballos de campo moi curta, pero bueno, fixéronse nunha superficie de 627 km cuadrados durante 6 meses. Bueno, pois recolleronse informacións de máis de 60 textos científicos, de divulgativos e didácticos, así como da cartografía xeolóxica, topográfica e temática da zona. En campo, fixéronse, poden parecer por poucos días, pero recolleuse moita información. En 13 días percorreronse máis de 2.500 km en vehículo todoterreo e outros 200 a pé. O traballo fixemos entre dous xeólogos. A documentación gráfica que se obtivo, máis de 1.500 fotografías de diferentes afloramentos a distintas escalas de traballo, dende a escala, digamos, de paisaxe panorámica hasta a escala, digamos, de mostra de visu, mostra de man. Así como tamén nunha zona concreta, previo permiso do parque da Dirección Xeral de Conservación da Natureza da Xunta, fixose tamén un voo con aeronave pilotada por control remoto para, bueno, pois caracterizar unha zona concreta. E bueno, despois pois contactouse tamén, que é unha parte coido que importante do traballo, con persoas coñecedoras da contorna, concretamente cun xeógrafo, un arqueólogo, empresarios do sector turístico, algún artista local incluso, e veciños, incluso algún veciño xa de idade que nos podía contar cousas da historia.
Isto podedes preguntarvos que ten que ver coa xeoloxía, pero bueno, realmente os xeólogos facemos un traballo nun territorio moi extenso e moitas veces os diagnosticamos afloramentos posibles, despois hai que ir ao terreo, non? Pero diagnosticanse afloramentos posibles de cousas interesantes co coñecemento da xente, con historias que hai detrás de distintos elementos etnográficos, culturais, da propia toponimia. Entonces, bueno, este falar coa xente permite identificar non só sitios que o mellor non están cartografiados ou non están recollidos na bibliografía científica, sino tamén permite identificar esa outra parte do interés da poboación, de como se identifica coa súa contorna cara a enfocar os lugares de interese xeolóxico. Porque estes lugares, como decía antes, establecense unha serie de parámetros de distintos tipos que agora vos explicarei moi brevemente para definir cal é realmente, dentro de moitos, cal é realmente vamos a seleccionar ou filtrar como lugares de interese. Entonces, esta metodoloxía, sin entrar en ela, o que busca é valorar aspectos tan diversos e non todos científicos nin xeolóxicos como os que temos aquí en a seguinte diapositiva representados, non? A representatividade dende o punto de vista da xeoloxía do tipo de recurso, o carácter de localidade tipo tamén dende o punto de vista de que sexa unha localidade que poda ter ser referencia nun contexto xeolóxico amplio, o grao de conservación, a capacidade ou a viabilidade de observación que ten o elemento ou emplazamento, a rareza, a diversidade, o contido didáctico en si mesmo tamén, e despois outros aspectos como pode ser as infraestructuras logísticas para acceder a eles, a densidade de poboación, a accesibilidade, o tamaño, a extensión de ese posible lugar de interés xeolóxico, a súa asociación con outros elementos que podan facer sinerxias no seu uso e na súa exposición, como poden ser pois elementos culturais, elementos naturais, a beleza, o contido divulgativo, a potencialidade turística. É curioso porque os humanos temos un xeito de pensar que houve despois cunhas canteas fotografías, vou intentar bueno, romper un pouco, non? Pero é moito máis atractivo na cultura, digamos, clásica, cando se lle fala a alguén dun fósil, que cando se lle fala de poder ver na paisaxe a pegada na forma dun val que significa que antaño hubo un glaciar, ou xa non digamos nada se falamos de unha falla ou cousas que ás veces hai que comprender un pouquiño máis para poder disfrutar delas, non? Entonces, bueno, pois ese contido divulgativo é unha cousa, pero a potencialidade turística vai un pouco condicionada aos preconceptos que temos as persoas, non? Proximidade de zonas recreativas, o entorno socioeconómico. Bueno, estos primeiros parámetros son para calcular os valores e despois temos outros parámetros que tamén entran a formar parte da decisión, que serían os que se basan na susceptibilidade ou o risco de que haxa unha degradación, tanto de índole natural como antrópica, non? Entonces, bueno, pois todos estes parámetros, o tamaño, a fraxilidade, ameazas naturais, ameazas antrópicas, como poidera ser, por mencionar algo que coido que está na mente de todos, os incendios forestais, etc., todo isto se ten tido en conta en cada caso para facer o filtro. Ademais, dende o punto de vista xeolóxico, teñen sentido presentes as principais áreas da disciplina científica, non? En cada cuestión que poidera ser ou non tida en conta como un lugar de interés xeolóxico, cales son os seus intereses ou elementos destacables dende o punto de vista da estratigrafía, sedimentoloxía, xeomorfoloxía, etc. Incluso
por darlle unha certa relevancia, incluso en outras, fixadevos que unha das posibilidades é incluir incluso problemas ambientais. De feito, temos recollido un concretamente nese ámbito que entronca un pouco tamén co que acabades de escoitar, de, bueno, non concretamente, ou mellor, coa presencia dun tipo ou outro de especie, pero sí coa parte de limnoloxía que nos teríamos que ter escoitado, non? No vídeo. Entonces, bueno, pois neste contexto de traballo con esta metodoloxía, fixemos un primer cribado bibliográfico e sobre todo cartográfico, no cal identificamos 161 elementos e deses 161 fixemos un segundo cribado en función de cousas que se ven de xeito rápido, como podía ser accesibilidade ou algunha outra cousiña, e pasamos a 62 emprazamentos. A estes 62 fomos visitar unha ou en algún caso varias veces para reportar realmente a parte, digamos, xeolóxica de interese que poidera ter e facer unha avaliación completa e rigurosa, non? Como vedes, bueno, pois os puntiños rosas, que serían os 62 puntos, teñen unha distribución bastante amplia en todo o territorio avaliado. Quizáis hai zonas donde había ou identificamos menos, quizáis porque aí a xeoloxía pois era un pouquiño máis homoxénea e polo tanto había menos variedade, menos diversidade, pero bueno, en general é un primeiro cribado que levou a facer un traballo de detalle moi interesante no que temos descuberto, coido, que cosas que paga a pena subliñar, non? Pero bueno, a partir desos 61 puntos fixemos despois do traballo de campo o cribado final para todos eses parámetros que vos teño presentado, ponderalos e establecimos o final, seleccionamos da puntuación que deran cada un destes 61 puntos, os que tiñan o percentil 85, os máis relevantes dende calquera das súas puntuacións, que ao mesmo tempo se desglosaron en polo seu ou pola súa relevancia turístico-recreativa, didáctica ou científica. En total, digamos, seleccionamos 19 lugares de interese xeolóxico. Poderíades preguntarvos por que 85, non 95, ou, bueno, pois un pouco utilizamos un criterio tamén un pouco que podería considerarse forzado, pero que a nosotros nos pareceu pertinente, porque a ferramenta de lugares de interese xeolóxico busca tamén deixar no territorio ferramentas de coñecemento do patrimonio xeolóxico para impulsar outras actividades, como pode ser a turística. Entón buscamos tamén forzar un pouco que houbera cando menos un en cada concello. Entonces, bueno, pois pulimos un pouco, non máis que pulimos, abrimos un pouquiño o rango, precisamente para estar aí, que houbera en todos os concellos. De feito, poderíanse poñer máis, pero ao final hai que facer algo que sexa manexable. Entonces, bueno, pois quedaron estes que temos aquí, as ruiñas do campamento romano, que seguramente todos coñecedes, que curiosamente este o recollimos tamén pola o seu interés non estratigráfico nin doutro tipo, sino polo tema do aspecto ambiental, porque, bueno, pois poderíamos ver, despois teño unha foto, pero poderíamos ver que no ano no que se fixo o traballo, no 2018, que facía pouco houbera varios ciclos, digamos, de problema, de contaminación, un exceso de afloramento de cianofíceas, ese rexistro, coas subidas e baixadas do nivel do embalse das conchas concretamente, quedou marcado nos troncos das árbores que quedan en determinadas épocas parcialmente asolagados. Entonces, bueno, pois pareceunos unha ferramenta importante para coñecer como a xeoloxía
e outros aspectos, digamos, da xeomorfoloxía, da hidroloxía, etc., reflecten moi ben, ás veces, os comportamentos humanos, non? Despois, bueno, os farallóns da Subida a Fraga, a Ermita de Obiso, o Tor de Apica, que é unha... un apilamento, digamos, máis que apilamento, non, é unha pedra que se ten degradado pola erosión do vento e da auga e ten dado unha forma moi chamativa. Hai moitas no territorio no que estamos, pero esta parece que é un pouco a xente do lugar identifícase moito con ela, non? O mirador de Ameixoeira, unhas canteiras abandonadas, bueno, nas que se podían ver aí unha serie de cuestións interesantes, incluso algunha reptación do solo, probablemente vinculada tamén a sucesos de incendios forestais. O mirador de Pedreiriño, perdón, Castelo da Pía da Moura, onde se xunta moito o que é a xeomorfoloxía, concretamente a xeomorfoloxía de áreas graníticas, cos elementos do patrimonio arqueolóxico, co cual temos aí un valor engadido fabuloso. Tamén se podería decir que é unha zona interesante dende o punto de vista biolóxico, con un bosque mediterráneo bastante interesante, a pesar de ter sufrido incendios, con unha importante número de pés de sobreiras, pero tamén de... madroños, hérbedos, perdón, que me sae o nome castelán agora. Entonces, bueno, pois é outro entorno moi interesante, a ruta do río Leboreiro dende Olelas, o Outeiro do Home Dereito, a aldea de Acela, que tamén pois xunta un pouco o que a etnografía coa xeoloxía dun xeito moi espectacular, a ruta dende Portela de Home hasta Pedra Furada, xusto pola Raya Seca, polo límite entre os dous países, a Mina de Asombras, que foi donde se fixo ese voo un pouco para identificar non cuestións da minería, sino sobre todo para ampliar, se fora posible, un pouco a indicios sobre o glaciarismo. Buscábamos, como non é facilmente accesible moitas das rochas e demais, buscábamos co dron pois, detectar, por exemplo, as estrías que forman as grandes masas de xeo nas rochas cando se deslizan, ou de deslizar é un pouco quizáis suave de decir, non, cando arrastran, se escurren, digamos, polos montes, pero bueno, non dimos topado por este sistema ese tipo de estrías, pero bueno, hai outros indicios que se coñecen, non, do glaciarismo. O sendeiro de acceso á propia mina, onde hai sí elementos interesantes do glaciarismo, algún depósito de tillitas, que son os depósitos de materiais arrastrados polas morrenas glaciares, o balneario, as pozas termais do río Caldo, todo o tema do termalismo está presente na zona, a ermita da Nosa Señora do Xurés, o miradoiro da Corga da Frecha, as hoces das Forcadiñas no río Chao e a zona da Corga da Frecha. Entonces, bueno, estes foron, digamos, inda que cada un ten un peso diferente nos distintos ámbitos, que polo tanto son ferramentas que se poden manexar de xeito diferente, pero, bueno, son os 19 lugares de interese xeolóxico que coa metodoloxía empregada quedaron, digamos, como principais ou definitivos, vamos a decirlo así. A nivel de traballo, recolleuse de cada un destes 19 unha ficha que basicamente tería o contenido que temos aquí, a denominación que lle demos, a súa localización, bueno, neste caso concreto, como é unha ruta, pois sería a ruta, noutros casos é un punto, unha breve descripción, unhas anotacións sobre a accesibilidade, se fora o caso tamén sobre cales son as mellores épocas do ano para visitar, o tipo de interese principal e secundario, se fora o caso, o seu contexto xeolóxico, e despois a descripción un pouquiño xa máis detallada xeolóxica dos ámbitos que teñan interés en cada caso. Neste caso sería a petroloxía, concretamente, unha reportaxe fotográfica, vale? Tamén respecto aos aspectos que se poden observar en que idades da historia da xeoloxía do planeta se encuadrarían eses sucesos ou eses fenómenos,
E, bueno, despois un pouco para o manexo máis dentro do ámbito do turismo, da didáctica, etc., pois identificación na mesma zona de outros valores naturais ou culturais e as referencias utilizadas. Este é o esquema de cada un das fichas que se fixeron destes lugares. Saíron tamén do traballo unha serie de propostas concretas, se poderían poñer outras sobre a mesa, pero as propostas, digamos, as temos plantexado dende o coñecemento do que analizamos, máis do coñecemento do que nos transmitiu un pouco a xente e doutras limitacións ou problemas que podemos observar, non? Entón, bueno, como proposta nos pareceu moi interesante que se poidera traballar na interpretación do patrimonio natural e cultural en torno á xestión da auga. É curioso porque dentro de Galicia esta zona da reserva e do parque ten unha pluviometría particularmente baixa pola súa configuración no territorio. Estamos falando de 900 milímetros anuais frente aos 1400, 1700 que hai noutras zonas de Galicia e se observa no territorio dende as pozas do aire, que son uns sistemas antigos de rego mediante sifóns feitos con lousas de granito, embalses de distintas épocas, hasta os tres grandes que hoxe coñecemos, galerías para captación de augas, etc. Muiños, hai montones de muiños no gran entramado de ríos curtos e rápidos que hai en todo o territorio, un montón de muiños, a maioría deles sin ninguna iniciativa de conservación e, bueno, pensamos que máis alá da xeoloxía, que lóxicamente a hidroloxía ten moito que dicir, a parte cultural e tamén a parte vinculada a todo que é vexetación, fauna, hábitats, daría un traballo precioso neste ámbito e moi interesante para o aprendizaxe na xestión da auga cara incluso ao cambio climático ou outros aspectos que queramos reflexionar. Outra proposta sería actividades didácticas en torno á mina das sombras, non só polo interese que tivo no seu momento mineiro, sino tamén polo que supuxo socioeconómicamente e históricamente para o territorio. Unha unidade didáctica en torno á Corga da Frecha, que é un lugar moi coñecido no entorno dos que fan... non me sae agora o nome, os que fan estas baixadas... por ríos. Entonces, bueno, pois poder aprender ao mesmo tempo que se fai un deporte de acción, que pasa, como se xenerou esas pozas, eses saltos, entonces, bueno, pois sería unha cuestión moi interesante. Proxecto de carácter científico en torno ao glaciarismo e periglaciarismo na zona da Serra do Xurés. Curioso, pero hai moita, tamén é certo que hai máis indicios visibles, pero hai bastante bibliografía científica na parte portuguesa e moita menos, non é que non haxa nada, pero moita menos na parte galega e bueno, realmente ten moito potencial para descubrir e aprender de todo elo. Outro proxecto posible sería a posta en valor do patrimonio arqueolóxico na zona de Lobase Pintas, na que, ademais, está recollida no catálogo das paisaxes de Galicia un área de especial interés paisaxístico e, ademais, temos ali unha pequeniña, moi pequena, vacía, sedimentaria, das poucas que hai en Galicia e que ten, ademais, posibilidades para o seu estudio, xa que tens depósitos que se poden observar nalgúnha pequena canteriña abandonada, coa grano selección dos cantos e dos limos, as distintas canles, o sea que se poden facer aí traballos nos que resaltar as tres cuestións, todas as mámoas e xacementos arqueolóxicos xunto con estes outros elementos. A mellora da información sobre os núcleos rurais, aspectos tradicionais, hórreos, canastros, complemento de... Maruxa, temos que ir terminando, sí. Perdón, vale, pois xa vou rematando. Bueno, estes outros proxectos, un pouco para rematar,
Vounas pasar rapidiño, solo decir que dentro do que o patrimonio xeolóxico, o sorprenderse e empezar a entender, como di Ortega Gasset, e, bueno, pois un pouco por ter unha idea, teño agrupado algunhas fotos que non vou explicar. Estas serían no ámbito da auga, vale? Dende os encoros máis actuais hasta elementos máis antigos. Esta sería esos niveles asociados ás cianofíxeas na zona que queda coberta pola auga, ali no embalse das Conchas. Elementos da mineraloxía e da estratigrafía diversos, desde rocas migmatíticas, isto sería un depósito de glaciarismo, isto digamos, o orixen das mineralizacións na mina das sombras, isto sería esas zonas sedimentarias na zona de Golpellas, que decíamos, estos serían outras no ámbito xeomorfolóxico das zonas graníticas, este sería a pica que decíamos antes, a xeomorfoloxía e o glaciarismo, o patrimonio mineiro, e, bueno, un pouco para rematar, solamente unha última reflexión, que estamos nunha zona do territorio galego que todos sabemos, un pouco por subliñar, estes concellos teñen unha renda por habitante notablemente inferior á da provincia de Orense, sendo case un 40% menor que a media provincial en caso dos seis concellos. Sen embargo, é un territorio cunha importante riqueza cultural, etnográfica e natural. O patrimonio xeolóxico ven ser un ingrediente principal da riqueza natural desta reserva e, sin dúbida, a súa posta en valor dende o respeto á da natureza, por suposto, contribuirá ao fortalecemento e identidade dos cidadáns. E con isto, bueno, pois deixalo aquí. E gracias por invitarnos a contar os resultados e nada máis. Moitas grazas, Maruxa Pérez, directora técnica da empresa Estrategia e Xestión Ambiental, pola moi documentada contribución. Pasamos logo a noso palestrante, vai ser o Enrique Carballo, do Instituto de Conservación da Natureza e das Florestas, para falar da cabra montesa no Parque Nacional da Penedès. Obrigado. Obrigado, muito boa tarde a todos. Vou então falar um pouquinho sobre a cabra montesa no Parque Nacional da Penedès. Ah, está bem. Tudo bem, tudo bem. Penso que já estou a... Já tenho...